Hai 4 anos que o pesqueiro Villa de Pitanxo se afundiu en augas de Terranova na madrugada do 15 de febreiro. Faleceron 21 dos 24 mariñeiros que ian a bordo e as familias levan todo este tempo pedindo xustiza. Esta semana pechouse a instrución do naufraxio e a Audiencia Nacional propón xulgar o capitán e 2 directivos da Armadora por 21 homicidios por imprudencia. Cúmprense 4 anos e o aniversario chega con algo de acougo para as familias das vítimas do Villa de Pitanxo que agardan a apertura do xuízo oral, que esclarecerá definitivamente que pasou aquel 15 de febreiro, nun naufraxio que deixou 9 mortos e outras 12 vítimas que nunca apareceron. Só sobreviviu o patrón do barco, un sobriño e o mariñeiro Samuel Cuesi, que foi quen cuestionou a versión do afundimento que daban os outros 2 superviventes, que o barco fora a pique por unha parada do motor. Durante todo este tempo as familias loitaron para que se demostrase en que condicións traballaban os seus naquela data e como aconteceron os feitos. Agora a Audiencia Nacional propón xulgar o capitán do Villa de Pitanxo e 2 directivos da Armadora por 21 homicidios por imprudencia. Se saiba a verdade e esperemos que esa sentencia, inda que non sexa para este ano, que sexa xusta e que así todos podamos descansar en paz. No escrito do magistrado feito público hai só uns días enumeranse os factores que confluíron na traxedia, dos que falara Samuel Cuesi: a sobrecarga do barco, a decisión do capitán de seguir coa manobra de virada a pesar do mal tempo, unha orde tardía para abandonar a nave, as deficiencias nos accesos ás balsas salvavidas, a falta de preparación da tripulación en situacións de emerxencia ou o feito de que o barco non tiña autorización para navegar en zonas de formación de xeo. O próximo sábado pola tarde as familias recordarán os seus nunha homenaxe en Marín, agardando pola data do xuízo oral.